afectados polo produto estranxeiro. E agora está valendo pouco, non o berberecho. Temos 4 kilos de cupo as embarcacións, cada tripulante, pero, bueno, vale pouco porque ven moito de Portugal e de Francia, de Holanda, e vendeno como a galego, engañan ao consumidor. Ante esta situación, os mariscadores non se resignan. Xa están estudando maneiras de eliminar intermediarios e vender directamente a tendas e supermercados a través dunha organización de produtores. Así, evitaríase o encarecemento que provoca a cadea de distribuidoras. O obxectivo, conseguir o prezo xusto. Bueno, pois estamos aí en directo en Noia. Fátima, como pensan, non, facer esta organización, digamos, sen intermediarios para sacar adiante o berberecho? Eles quedar cunha parte maior, claro. Pois imos preguntarlle, compañera, directamente aquí a Adelo, xerente desa organización de produtores de berberecho de aquí de Noia. Como ides facer para librarvos deses intermediarios? Como pensades facer? Vamos a ver, non se trata de librarse de intermediarios, trátase de sacar un valor, entendemos, xusto do que é o produtor. O produtor que saca un valor xusto do que despois se vai refletir no prezo do mercado. Non nos parece normal que un precio no mercado que supera en fresco, mellor 12-15 euros o kilo, e aquí non se paga mellor a máis que pouco máis de 2 euros. 2 euros, que está esos produtores exixindo o que é xusto, non? Insistimos que o produtor, que quen arrisca, quen sai ao mar, quen xoga a vida por capturar un produto, pois saque un rendimento, digamos, razonable. Isto é unha cadena comercial, onde ten que haber a veces intermediarios, ou non, ten que haber puntos de venta onde cada un ten que sacar nesa cadena un rendimento, pero non pode ser que o que menos saque desa cadena sexa o produtor. Ubicámonos un poquinho. Estamos vendo, neste caso, bueno, porque me estiveches informando, categoría, chamamos así, cuarta, que son estes de aquí que estamos vendo aquí en directo nesta caixa, por exemplo, que son os que pretendedes vender sin intermediarios, que xa podemos mercarnos aquí se queremos na depuradora. Pero en todo caso, cuarta categoría que distí, e contábanoslo, máis calibre incluso que os que compramos no supermercado, non? Vamos a ver, ver agora aquí. O que nós mal chamamos cuarta, que tamén vamos a cambiar a nomenclatura do produto, é unha clasificación comercial interna que se dá na Lonsa. Temos unhas máquinas clasificadoras que os clasifican en 4 tallas comerciais. Isto é a cuarta, que é onde temos, digamos, un maior déficit de precio. Estamos vendo aí que nos enfoca Raúl. Este é un berberecho de cuarta categoría que ten, como vedes, máis de 31 milímetros. A talla mínima para toda Europa é 25, e no mercado vos ides encontrar que moito está aí, incluso a veces non acada. Eu me teño encontrado en gracia de superficies, berechón fresco, incluso de tallas inferiores aos 25, cando esa talla mínima para toda Europa. Este é un berberecho que pasa de 30 milímetros, e entendemos que iso tense que notar no precio do mercado. Non se está a notar, entonces o que vamos a facer dentro da organización de produtores é buscar unha empresa que nos faga un estudio de poder vender a distintos puntos de España pois ese produto, e para poder sacarlle ese valor que nos intentamos superar do que hai ao precio da hora. Vemos agora a depuradora na que estamos, unha depuradora máis grande, obviamente, se vos tamén non depurades o máis. Sí, isto é a depuradora que está aquí na Lonxa de Noia, que tamén un pouco xestiona o PP, pero ten unha capacidade pequena, e máis ben para consumo local ou consumo cercano, para favorecer ao consumidor que chegue o noso produto. Porque en Noia tampouco non hai ninguna depuradora. Hai nas cerca, pero en Noia concretamente non hai ninguna depuradora. Esta depuradora naceu coa intención de fomentar o consumo do berberecho. Para facer esas distribucións de grandes cantidades, ten en conta que, no mellor, en plena campaña fuerte, cando é setembro-outubro, pode sacar máis de 30 toneladas de berberecho ao día, e o mellor de cuarta saca 6-7 mil kilos. Entón, necesitas unha depuradora con máis capacidade, pero buscaríamos esa terceira depuradora que nos pudera depurar o produto. Vale, pois moitísimas gracias, Adelo. Agardamos que a ver se resulta esta iniciativa e efectivamente os produtores levades ese prezo que ben merecedes. Gracias por atendernos, Adelo. Gracias a vos. Fátima, claro, é que isto último que estaba explicando é moi importante, porque se queren prescindir, non, pois desa cadea
de intermediarios para vender o produto, eso a depuradora é fundamental, pois para poder comprar con garantías, non, o consumidor. En primeiro lugar, quen regula isto, todo, digamos, a cadena de suministros é a Lei de Cadena Alimentaria, non? E a Lei de Cadena Alimentaria o que proíbe taxativamente, por exemplo, vender a pérdidas, é dicir, que ningún estamento da cadea pois venda a perdas, non? Creo que non é o caso, digamos, dos produtores de berberechos que estén a vender a pérdidas, dende logo. Se hai algún caso, eso está prohibido por lei. Prohibido, é dicir, que lles hai a pagar, por así decirlo, non? En calquer caso, eu creo que a unión fai a forza, se conseguen facer aglutinarse e, polo tanto, conseguir, digamos, certa economía de escala, que ao final o que se busca, non, para sacar algún tipo de rentabilidade, algún tipo de proveito, pois benvido sexa, pero que pasa que, claro, que teñen que ver exactamente como sacar adiante toda a cadena de suministros. A ver, é verdade que é fácil empatizar con esa sensación de prezo xusto, non, que les dicían de, a ver, nos quedámonos con 2 euros dun produto que se está vendendo despois a 12, non? Entón, bueno, pois esa é a súa, digamos, demanda, non? Claro, que pasa? É que a figura do intermediario sempre ten detractores e sempre ten... Entón, claro, é moi difícil canalizar os mercados desde o produto en inicio, pero é certo que o produto do mar sempre ten un custo que xa non é só económico, sino o risco que ten sair ao mar, aparte de todas esas peculiaridades. Entón, a min pareceme que teñen unha idea moi boa, porque é mixta, de intentar distribuir eles o que é, digamos, o produto de maior calidade, é seguir utilizando o intermediario, ou polo menos foi o que me pareceu entender, seguir utilizando o intermediario para o que é un produto de nivel máis común, o que ele falaba, clasificaban por categorías, non? Entón, que se ti queres berberecho, bo, do grandeiro, do que está... Bueno, están todos vos, que eu sempre que falamos destas cousas xa sei o que vou comer mañá. É que entra fame, é verdade, eh? Sí, pero que eu creo que ese sistema híbrido, pois, ao mellor pode funcionar ben. É complicado. E logo apuntaba unha cousa, Carla, que xa doutra vez o comentamos, que ás veces para o consumidor o difícil que é discernir de onde é o berberecho, non? Que ás veces vamos por a propia letra pequena que teñen estes produtos, igual ven de Chile, non é galego. Sí, sobre todo nas grandes superficies, ¿no? É dicir, é complicado porque tes que ir a preguntar ou a ler, mesmo se preguntas, quen atende non sabe exactamente de onde provén o material, ¿no? A ver, estamos nun mundo globalizado e o que é bon para uns pode ser malo para outros, é dicir, está claro que as grandes superficies ofrecen traballo, son o sustento de miles e miles de persoas que traballan aí e, polo tanto, tampouco podemos demonizar porque son as cadenas de distribución. O problema é chegar a esas cadeas de distribución que teñen acceso a un mercado moitísimo máis grande, como pode ser as grandes superficies estilo Carrefour, Mercadona, Día, todas estas, que distribúen a nivel nacional e, por lo tanto, teñen un mercado enorme, ¿no? É difícil que dende un punto tan pequeno poidamos acadar a ese mercado. Nivel. Pero a min pareceme interesante esa idea de o produto de maior categoría ou de mellor calidade, pois sexa un produto vendido de forma directa, ¿no? María. Eu teño que posicionarme na parte da produción, porque é un traballo durísimo onde están agachadas, onde están molladas, onde esta xente colle moitas infeccións de orina, de que pareceseme oito o que facemos nós na nosa aldea. Xa, Carla, pero é que... asume riscos, o grande tamén asume riscos. Pero ti si vas a apañar... Nós, por exemplo, na aldea vendemos moita verdura, moito grelo, moita naviza, na nosa comarca vendemos moito. Vendemos, o sea, cosechámolo, limpámolo, atámolo, metémoslo no camión, e páganos por unha docena, 3 euros, cando no supermercado está un manoxo a 3 euros. Entonces, é verdad que sempre houve esa queixa de que a maior parte do beneficio a leva os intermediarios. Non podemos vivir sin eles, pero a verdad temos que, ao mellor, pero ao mellor temos que facer unha cooperativa, non porque sexan malas persoas, porque hai un valor engadido. Pero que levan a ganancia todas. Que antes apuntábamos, que ao ser un traballo tan duro que é fácil, bueno, pois empatizar, con esa queixa de prezo xusto, pero bueno, seguiremos moi pendentes, porque temos que cambiar de asunto. Falando de mercados globalizados, pois segue sendo noticia eses arancéis que xa non son unha ameaza, que xa comezan a ser tangibles e que nos afectan, sobre todo o noso viño, Bernardo, porque o último que dixo Trump é que quería impor un 200% a todo o alcohol procedente de Europa, e claro, en cifras a nós